Moi ben, pois vamos. Ben, moi bo día. Quería presentar unha iniciativa que o Bloque Nacionalista Galego vai levar ao pleno deste próximo xoves. É unha iniciativa que nos trasladan traballadores e traballadoras da Praza de Abastos, que tamén se refire á problemática que está vendo en toda esa contorna. Neste caso é unha reclamación especial de que se aclare cal é a aposta do goberno local por unhas previsións que circulan a respecto da posibilidade de instalar un supermercado na Praza de Abastos, un supermercado que non incluiría únicamente produtos en seco, como se falou de outras veces, produtos de limpeza, produtos que non competisen, senón un supermercado que incluiría o conxunto dos produtos que hai nun supermercado e, por tanto, que entraría en clara competencia directa con produtos e mercadorías habitualmente que son ofrecidas nesta Praza de Abastos. Ao tratarse dunha superficie de maiores dimensións que vende a maior escala, é evidente o prexuízo que iso pode causar a vendedores e vendedoras da propia praza, deturpando, ademais, a esencia, a maneira de ser, iso que lle dá vida e que fai que a Praza de Abastos continue a ser ese elemento esencial de referencia de santiagueses e santiaguesas, de xente da contorna, da comarca, como un lugar de compra fundamental, un lugar emblemático dentro desa oferta do comercio compostelán. Así que queremos saber cales son as previsións do goberno local, se está pensando en permitir esa instalación dun área de supermercado neste mercado tradicional, e, sobre todo, se está falando e dialogando, que é algo en que este goberno ten moitas deficiencias, cos sectores afectados. E relacionado tamén con esa contorna, e tamén cos vendedores e vendedoras da Praza de Abastos, está a problemática xurdida en torno a unha penalización de mazarelos, que entendemos que é necesaria, máis unha penalización que se fai sen atender antes a darlle alternativas a algúns problemas de tráfico existentes, tanto en relación é certo, cos colexios que pode haber, pero tamén de maneira moi importante con respecto a vendedores e vendedoras da praza, que poden ver así reducido as posibilidades que poidan ter clientes e clientas de accederen á propia praza para recolleren as súas bolsas. É sabido que o Bloque Nacionalista Galego defendeu no seu momento que se estudasen as posibilidades dese aparcamento soterrado en Belvís para que se mirasen, pero en todo caso o que é algo que cae fora de toda lógica é que se instalen medidas sen buscar as alternativas para ese tráfico. Hai algunhas que a nós se nos ocorren, o que queremos é poñelas en riba da mesa e ver se se poden, cando menos, estudar, ver se é factível, por exemplo, facer que a subida desde Virxe da Cerca a San Fiz poida ser de dobre circulación, de tal maneira que non habería que utilizar o arco de Mazarelos para nada, que é un dos elementos que entendemos que se debe salvaguardar e guardar de maneira especial, pero que permitise ese xiro para a descarga de paso e parada, para poder desenvolver esas funcións en momentos específicos, moi concretos a nivel horario tamén. Cando menos, o que queremos poñer en riba da mesa é que non hai ese diálogo co conxunto de traballadores e traballadoras da praza, que non se está dando toda a información e que non se están estudando todas estas alternativas. Esta é unha cuestión que queremos poñer en riba da mesa e que vemos que aparece reiteradamente unha e outra vez, porque claro, cando falamos que queremos ter unha cidade máis humanizada, con máis peonalización, con pacificación e reducción de tráfico e aposta por sistemas de transporte alternativos. Cando falamos de todo isto, necesitamos dar esas alternativas. Como é sabido, o Bloque Nacionalista Galego leva anos demandando xustamente que haxa un proxecto que se leve adiante, o proxecto xa existente de parking soterrado no Campus Sur. Un proxecto que xa entrou dentro da negociación dos orzamentos de 2017 no seu momento e que se ia a ser unha realidade, xa digo, porque existe un anteproxecto previo, e que entendíamos que era fundamental para dúas cousas. Unha, por interese para a propia universidade e de toda a veciñanza de Santiago de Compostela, devolvéndolle a residencia, o seu carácter de residencia, devolvéndolle a unha zona que ten que estar libre de ser un aparcadoiro de coches,
facendo nese sentido unha humanización clarísima do campus e, por outro lado, servir para que todo o comercio do ensanche poida ter alternativas, se queremos facer esas zonas ilas ampliando a ser en Pionís, que haxa unha alternativa para que a xente deixe os seus coches. Sabemos, evidentemente, que isto non é unha cuestión, claro, de falta de prazas, pero sí, ao final, acaba sendo porque os parkings que hai son parkings moi caros que non están accesíveis para a inmensa maioría da poboación neses prezos, aparte de que algún deles mesmo pode verse colapsado en algúns momentos. Pero, fundamentalmente, non é polas prazas, senón polos prezos, porque teñen que ser parkings realizados pola propia administración, polas administracións que poden buscar fondos en distintos lugares e conseguindo, ademais, que esas administracións traballen en conxunto e buscando fórmulas alternativas. Xa naquel momento se puxera en riba da mesa, que ese parking podería ter unha división entre prazas concesionadas para persoas residentes ou para persoas que traballan en Santiago de Compostela e que teñen interés en ter unha praza ali e que poderían estar concesionadas, e outra que sí que podería ser xa de prezos públicos, de prezos semellantes aos do parking de Xoán 23 e que pudese ser unha alternativa para o comercio do ensanche. Non entendemos que agora que hai unha nova opción e posta en riba da mesa a respecto da posibilidade de facer unha mudanza no campus a través de toda a zona de farmacia e a praza do Seminario de Estudos Galegos, e con esa posible previsión de haber un parking ali, como resulta que o goberno, o propio alcalde Sánchez Bugallo, di como que iso non vai con el, que é un problema da universidade única e exclusivamente e que non o entende como un problema prioritario para Santiago de Compostela. Primeiro porque, insisto, cuestións deste tipo deben facerse en colaboración coas distintas administracións, é algo que lle interesa tanto ao Concello como á propia universidade, unha reordenación e unha humanización do conxunto do campus, mas tamén porque o propio alcalde, Xosé Sánchez Bugallo, levaba esa proposta no seu programa electoral, no programa con que se presentou ás eleccións municipais de 2019. Xa sabemos que se presentou a varias. No programa electoral para as eleccións municipais de 2019, Xosé Sánchez Bugallo, maio de 2019, nunha das páxinas dese programa aparece con toda clareza un punto onde pon: reactivaremos o proxecto de construción dun aparcamento público no campus sur que dea servizo ao ensanche e ao casco histórico, entendendo xustamente que era necesario. Claro, facía iso porque, insisto, que había un proxecto en riba da mesa, un proxecto que no seu momento o Bloque Nacionalista Galego negociou con Compostela Aberta para aprobar os orzamentos de 2017, mais que non chegou a realizarse. Se en vez de ser nese lugar é noutro, porque nestes momentos se pode aproveitar unha oportunidade de que haxe que facer obras noutro espazo, nos entendemos que o que non se pode é desaproveitar a opción, exactamente igual que se fixo tamén coa intermodal, neses terreos en non facer a previsión dun aparcadoiro, en que se fai exactamente igual a rede na contorna da Praza de Abastos, sen darles alternativas, non podemos seguir desaproveitando oportunidades. Así que quero aproveitar tamén esta oportunidade para solicitar que este goberno local si lidere unha proposta necesaria, buscando os fondos onde for preciso ou facendo distintas fórmulas, como decíamos, onde unha parte das prazas puidesen ser pagadas, sufragadas, xustamente por seren concesionadas con concesións de longa duración a persoas residentes ou persoas traballadoras que poidan ter interés, e outra parte xa para prazas de rotación, que todo iso se poña como unha prioridade, porque entendemos que é unha maneira tamén de solucionar e de dar pasos para esa humanización necesaria da cidade, para esa cidade con menos presenza de coches e máis pacificación de tráfico, pero tamén para conseguir darlle un pulo, darlle un empuxo definitivo, importante, forte, en momentos de gran crise como os que estamos a vivir, a ese comercio do ensanche, que é tamén un referente e debe ser tamén un sinal de identidade de Santiago de Compostela. Eu xa o deixo aquí, se non hai preguntas, que parece que non, pois moitas grazas e até outra.